Carla Rodríguez levouse o cinto galego de boxeo na velada cidade de Ribeira. O Torres Colomera colleu esta cita na que se viviron 8 combates. O Polideportivo Torres Colomera abriu as súas portas este sábado para dar cabida á 14ª velada cidade de Ribeira. O boxeo protagonizou a xornada no municipio onde se disputaron 8 combates entre puxiles destacados do panorama galego e local. O cinto galego neoprofesional de peso mosca femenino levouno Carla Rodríguez. A boxeadora do Kick Narón impúxose no combate a súa rival, a compostela Silvia Alonso, por puntos, polo que engade o cotizado cinto ao seu palmarés. O equipo organizador, a Escuela de Boxeo El Canario, contou con representantes amateurs nesta cita. Lucas Crujeiras, xove por mesa local, venceu por RSC no terceiro asalto a Iago Fernández. Fran Gómez, outro dos boxeadores destacados do Canario, conseguiu superar o seu rival, Gabriel Reis, no segundo asalto do seu combate. Menos sorte tiveron Juan Antonio Núñez e Mauro Enguix. A Núñez deronlle por perdido o combate ante Hugo Martínez no terceiro asalto, mentres que Enguix caeu por puntos fronte a Rubén Pérez. Marcos Lomba superou no derradeiro combate amateur a Andrés do Campo.